30 de Xaneiro, Día Internacional da Paz e da Non Violencia. En todos los colegios galegos celebran que hoxe o día da tolerancia, da concordia, da solidariedade. E nos vivimos esta xornada especial cos cativos do Colexio de Barouta, no Concello Coruñés de Ames. Que frase bonita temos case case para arrancar programa. Non hai camiño para a paz, a paz é o camiño. Bueno, a frase non é miña, obviamente, é de Gandhi, que morreu un 30 de Xaneiro. En a súa honra celebramos, pues, cando chegue ese día, 30 de Xaneiro, o Día Internacional para a Paz e o Día da Non Violencia. Bueno, o mellor no seu traballo, unha xa o casa, non tuvieron hoxe moita paz, pero nos colexios galegos sí. Sí que viviron este día especial dunha maneira especial. E nos estamos hoxe nun deles, no Colexio de Barouta, no Concello Coruñés de Ames, para ver como celebraron os cativos e os papás. ¿Están preparadas? ¿Preparadas? ¿Listos? Recordade o importante que nos movamos pola paz. Deporte e solidaridade. Na Barouta teñen o claro. Hai que moverse pola paz, pero nesta carreira solidaria o de menos é quen chega primeiro ou último a meta. Aquí as medallas gáñanse por axudar os demais. O dire, vexo con micro na man, pero as zapatillas... Tamén estou preparado na organización e, bueno, facendo parte unha man máis deste acto solidario. Hoxe de igual quen chegue primeiro ou último a meta. O objetivo, moverse pola paz. Efectivamente, como dixemos xa varias veces en todas as categorías, o que nos move a solidariedade, o que nos move a recadar o maior número de alimentos posibles para o Banco Solidario de Alimentos do Concello de Ames, e un día de deportividade, non de competición, sino de solidariedade coas persoas que máis o necesitan. O sentimento de que has acabado unha carreira e que isto pode ajudar a outros niños é moi bueno. Tiña que estar na categoría caracol. Estamos botando a lingua fora, pero chegamos. Chegamos. Como foi esa carreira? Costounos moito porque era bastante larga. Era bastante larga. E aquí, creo que te ven aquí no final, que te adiantaron un sprint. Pois que pensei que non había nadie detrás, cando de repente, cando xa tocas unha meta, adelántame un por diante a toda a meta. Entón xa me rendí. Que daches de primeiro? Eu de primeira. Ti de primeira? En que categoría? Dos maiores, de infantil. Porque eras, que eras, caracol, formiga? Formiga. E as formigas corren tanto? Sí. As mamás tamén reciben medalla, Sí. Correche. Corren. E fixeches trampa? No fixen a trampa. En que categoría? En lebre. Na lebre, nas máis rápidas. Sí. Ahí. Oxe, o importante era participar. O máis importante é todo. Pasalo moi ben. Nenos, mestres, pais, nais e ata atletas profesionais quixeron sumar as súas tancadas neste Día Mundial da Paz. Pedro, estas carreiras son as máis importantes. Bueno, polo menos as que máis desfrutas. Como di outro, con que un ou dous nenos continúen correndo xa paga a pena. E sobre todo, pois, que se enganchen a esa droga legal tan potente que o deporte, que ao fin e ao cabo que te fai sentir mellor e ser máis feliz. De quen é ese autógrafo? De Pedro e de Pilar. E quenes son? Os profesionales deportistas. E viñeron correr con vos? Sí. E logo? Porque fixemos unha carreira sobre a paz. E quen gañou? Non o sei de momento. Pero o importante hoxe non era gañar, non? Era participar. Si, hoxe un pouco máis, E logo? Tanto correte? Descansei por aí, Non me digas que tiveches que parar. Pero non podía máis. Era costa arriba, non podía, Bravo, Gabi! As profes se suaron a camiseta. Sudamos, pero vale a pena. Sí. Pero eu vinte que fixeches trampa, que te agarraches ali dos nenos para que tiraran por ti. Bueno, porque os anos son os anos. Entón eles teñen máis polvo. Aquí se trata de que todos participemos e pasemos ben. Por favor, que se vayan preparando. Esto hai que inmortalizalo, Sí. Oxe era un objetivo moi claro, non? Sí, hai que correr por la paz.